no nome da Asamblea Republicana de Vigo e de a Asociación Viguesa por a Memoria Histórica do 36, moitas grazas por vir a este acto, por respostar a este convite. Un tanto extraño para mí, estar sentado nun sillón e non nunha mesa. Vamos a ser breves nas nosas intervencións porque a idea é falar un ratiño aquí pola nosa banda, despois poñer algúns exemplos dos microreportaxes e despois darvos a palabra a vos por si queredes facer algún tipo de interpelación, pregunta, dúbida ou declaración. Digo, creo que foi moi precoz en relación ao compromiso por recuperar a memoria histórica. Bastante antes de que se establecera a primeira lei de memoria histórica, no 2007, as actividades memorialistas en Vigo tiveron bastante pegada, bastante peso, e tiveron unha constante repercusión mediática incluso. Normalmente os actos memorialistas que comenzaron, se non recordo mal, o primeiro creo que foi no ano 2002, anos despois, no 6, fundase a Asociación Viguesa por a Memoria Histórica no 36, foi na Praia das Fontes. A partir de aí se realizaron outros, no Cementerio de Pereiró, no Castro, etc., lavadores, pero de todos esos actos só hai ou existe memoria escrita, reportaxes, digamos, jornalísticos, polo tanto, con pouca pegada, esencialmente, entre a xente nova. A Asamblea Republicana de Vigo e a Asociación Viguesa por a Memoria planteámonos que era bastante necesario que esos actos memorialísticos que estivemos desenvolvendo ao longo destes 20 anos se poderan reflectir en imaxes, porque pensamos que as imaxes teñen un corpo de lembranza máis sólido, non? E entón, hará como 3 anos máis ou menos, decidimos volver a repetir aqueles actos memorialistas de xustiza e de memoria, pero grabándoos coas persoas que os protagonizaron no seu momento, no 2004, no 2006, no 2008, no 2009, e eso levou un tempo, ás veces arduo, pouco concreto, porque había que asustar as sendas das persoas que iban a falar. Despois coincidiu co COVID, entón hubo un impasse de tempo que foi construíndose todo isto ao longo de 3 anos, máis ou menos, ainda que a parte máis de feito veredes as imaxes que están grabadas con as mascaretas ou mascarillas, non? Porque pensábamos que é un acto de xustiza nunha sociedade como a nosa, onde o silencio e a ausencia de lembranza de todas estas víctimas represaliadas, asesinadas, torturadas, exiladas, non está presente na nosa cidade. Se escollen outros símbolos que non vou comentar aquí, pero non se lembra para nada a todas estas persoas, homens e mulleres, que sufriron a represión da dictadura, non? Entón creemos que é un acto de justiza absolutamente necesario e que debe comprometer as autoridades. E creemos que nós podemos servir un pouco, nós, os que estamos aquí sentados, e vos, os que estades aí, porque creemos que non pode estar isto completamente silenciado. Pasarán un par de generacións e ninguén saberá que aquí se torturou, que isto foi unha cadea. E inconcebible que, como a diferencia de outras cidades do Estado, do Reino, pois aquí non hai nada que lembre todo eso, non? Os cementerios, etc., non? As esquinas das voltas, como a Figueirinha, onde se producían asesinatos e crímenes, eso está completamente esquecido. Os rapaces de 15 a 16 anos non saben o que pasou aí. E o sentido fundamental deste traballo é ese, non? É provocar a reflexión, sobre todo a divulgación e o espallamento do que ocorriu. Por iso a nosa intención esencialmente é unha intención pedagóxica, didáctica, de espallamento, e estas carpetiñas que vedes aí se van a distribuir entre os centros de ensino, de secundaria, universidades, bibliotecas, tecido asociativo, sindical, etc. Non ten máis que esa funcionalidade de acto de xustiza e, por lo tanto, histórico. E iso é posible tamén en gran medida gracias á Diputación de Pontevedra, que nos subvencionou o proxecto. Por a miña parte non teño máis que dicir, paso a palabra agora a Telmo Comesaña, que é o presidente da Asociación Viguesa por a Memoria Histórica 36. Moitas gracias.
Bueno, boa tarde, benvidos a este acto de memoria e moitas gracias por estar aquí acompañándonos. E desta forma, a través das imaxes, podemos entender quizá un pouco máis do tema no que vemos traballando durante anos. Empezamos con estas grabacións, pois se fixo o día 13 deste mes, 3 anos. O vicecelso, a pandemia pois tamén nos frenou. O que eu, como presidente da Asociación Viguesa por a Memoria Histórica o 36, Viguesa Distinguida, no 2007, quería expoñer un pouco unha serie de razonamentos por que aínda temos que seguir coas memorias históricas. A lei aquela democrática, memoria democrática, é outro tipo, é un intento de punto final, como foi outra. Naturalmente fracasa, terá que fracasar, non hai máis remedio, porque coa lei de amnistía do 15 de outubro de 77, donde se acordou perdonarlle a todos os españoles, eu aquele tempo xa tiña 43 anos e pensaba eu, que mal fixen eu para que me perdonen a mí, porque a todos os españoles. Bien, pois esa lei sigue sendo un muro con que tropeza todo. Cando se fala de que España é unha democracia consolidada, iso ainda eu vou repetir varias veces hoxe o presidente, é que se ollen tertulias, na prensa, e onde sea, quedome sempre con a pregunta: esta xente onde está, onde vive, de onde ven, que é o que pensa? Como pode ser unha democracia consolidada algo que a ditadura máis cruel, o golpe de Estado, que provocou unha guerra, donde hubo aquí alemáns, italianos, moros, e as brigadas internacionales en España, ese sistema sigue sendo legal. Nacións Unidas está recomendando, porque outra cousa non pode facer, constantemente a España que ten que solucionar o problema. Chámanlle el caso de España. O último relator de Nacións Unidas, Fausto non sei que Salviani, dicía, o ano pasado nunha conferencia, cando se razonaba sobre toda a situación de España, cando lle preguntaban por que Nacións Unidas non denuncia a España, dicía que o está facendo constantemente. Concretamente, o anterior Pablo de Greiff leu en Nacións Unidas o 10 de setembro de 2014 o que nos dixera, mirara connosco aquí en Santiago, en San Simón. Foi demoledor para España, pero igual, eso non sale na prensa, non sale nos medios, non sale tal. Salía neste home ahora, o que dicía a unhas preguntas era: estamos denunciando constantemente, o problema de España é que non hai sociedade. Xusto. A sociedade en España quedou apartada. Como nada foi os libros de texto, pois todo quedou nada. É dicir, que pasa neste momento? O franquismo é legal. As vítimas estamos sin reconocer. Os xuízos sumarios siguen sendo legales. Os militares africanistas xa licenciados na República despois dedicáronse aos xuízos sumarios. Aquí en Vigo hubo un bon número deles. Xa hai libros que traen as bases de datos cos que foron. Hai outros libros que traen en curso as causas e os estragos que fixeron. Chegando a poner diante de pelotóns de fusilamento, non importaba a religión, nin importaba a clase social. Como non estuveran de acordo co régimen, había que sacarse a cabos. Uns paseados e outros xuízos sumarios. Non importaba que tuveran 5 fillos, 8, 2 ou ningún. De 8, hai algúns que eran 6 mulleres e 2 homens, todos menores. De outros, como en Alcabre, outro, paseado, con 9 fillos, tamén, todos menores.
En Alcabra, en realidad, somos 20 orfos, que si extrapolamos ese dato de 6, 20, en Galicia de 6.000, 20.000. Terrorífico. ¿Dónde estaba la Iglesia? Colaborando. Ben, por eso digo que temos que seguir. En ese momento que estamos en contacto con casi todas as asociacións que hai en España, desde o norte, Asturias, Cantabria, todo o norte, hasta Andalucía, estáse traballando na memoria. Desde Extremadura ata as Islas Baleares, estáse traballando na memoria. Por qué? Porque os nenos roubados, as incautacións tremendas, as multas que despois tuveron que pagar os familiares aínda despois de mortos, e toda esa historia sigue sendo legal. Eu non explico como hai ese atrevimento de decir é unha democracia consolidada. Ben, damos un paso máis adiante porque o que queremos é que chegades vos os que facedes as preguntas e facedes os comentarios. Estamos entonces nunha situación que mirando a situación aquela dedicáronse a tirarnos a miseria porque pobres éramos e a humillación. Da miseria fomos salindo pouco a pouco gracias ás nosas familias, pero hubo xente que morreu na miseria e os seus descendientes seguiron na miseria ou siguen. E iso é unha auténtica traxedia. Que pasa entonces? Que nos salimos, pero a humillación é por vida. Somos humillados constantemente e a sociedade tamén é humillada, porque se as vítimas do franquismo somos directas, somos humillados, está humillándose a sociedade. Hai cousas que non se poden admitir, por exemplo, artículos de prensa onde falan con un despotismo tremendo das vítimas, non? Lo merecieron, o algo hicieron, ou así, o que harían, ou a veces directamente, ou no Parlamento, que miramos, ¿no? Con las cositas de los abuelos. Bueno, esos son auténticas clavadas no corpo, na conciencia de cada un, e temos que facerlle frente sempre que se produzan. Os símbolos franquistas son outro. Por qué? Porque están recordando sempre que se está homenaxeando a un criminal, a uns criminales, a un sistema criminal. A Cruz do Castro, por exemplo, a chamada Cruz do Castro, pois é outro símbolo que clava a calquera constantemente. Por qué? Pois porque agora, como lle chaman la cruz latina, pois é outra cousa, non. Ese símbolo en forma de cruz latina, na cruz que mataron a Cristo, pois póñena a homenajear aos asesinos da xente de España, en este caso de Vigo. Ese retorno de nombre non ten sentido. Por outro lado, o Papa Juan XXIII, cando entrou o papado, unha vez morto Pío XII, Pío XII era reconocido como el Papa de Hitler, era un nazi, está documentado. Este home, Juan XXIII, pois que introduciu o Vaticano II, puxo tamén unha crítica moi dura sobre a utilización de símbolos religiosos con fins políticos en España. As cruces, esa foi levantada o 10 de setembro do 61, pero había unha cruz de madeira que andaban con ela dun lado para outro onde facían os aquelarres, as fogueiras para queimar os libros pecaminosos nos que participaba tamén o bispo. Esta xente non acaba de entender que eso foi condenado por un papa, pero hai outro papa que este Francisco publicou recientemente, o día 20 de diciembre do 2022, unha encíclica que dice Fratellis Tutis. Convén ler certos pasaxes dela, porque está poñendo con moita claridade, sin poñer o nombre, a situación de España. O bispo, quizá eso non lle resulte cómodo, porque ele está no seu negocio. Vou terminando isto, a reconversión
que se trata da Cruz do Castro, decir, ahora es unha cruz latina. Home, non somos parvos, somos capaces de diferenciar o que é unha cruz latina do que é unha cruz gamada. E o que sabemos é que esa cruz latina está homenajeando a unha cruz gamada. Porén, só nos queda, para terminar, isto o que dicía unha señora da asociación Margarita Caballero Callejo, finada fai 3 anos, os 95 anos, que estando ali ao pé da cruz, diante dunhas cámaras de televisión que filmaban para Antena 3, isto 4 e máis a CNN, xa hai anos, debe haber máis de 10 anos, aos que estábamos ali íbamos preguntando que opinión, que nos merecía a nos aquela cruz, íbamos dicindo. Pero Margarita, que foi a última, dixo: soy católica practicante, pero cuando paso por aquí no veo a Dios, solamente recuerdo un asesino que llenó de sangre esa tierra. Nada máis, señores, gracias. Agora, Laura Pérez Durán, compañera da Asamblea Republicana e da Asociación Viguesa, por a Manuel 36, vai a intervenir. Despois, Cristóbal López Pazó, que é o realizador dos microreportaxes. Pois eu quería contarvos un pouco como naceu isto, un pouco máis por o detalle, porque pensamos un grupo de xente un pouco relacionados ca Asamblea Republicana, que despois de tanta oscuridade, tanto silencio, era preciso falar da memoria. E para falar de memoria era preciso ter referentes, monumentos, pedras, lugares, localizalos. De aí nos xuntamos cos compañeiros que puxeran o primeiro monumento en Alcabre e empezamos toda unha serie de actividades de sinalar en Vigo e arredores os lugares donde se produciu o terror. Esa era a noso objetivo nese momento, para que se siga e se interpele e se siga falando da memoria. Ese era o objetivo prioritario, un dos objetivos prioritarios da Asociación da Memoria Histórica do 36 de Vigo. A vez, e sin ter pensado, xuntarnos cos compañeiros Telmo, Monroy, Leopoldo, Margarita, que nomeou os fillos dos asesinados, era un objetivo que non tiñamos planificado, pero ese objetivo creo que en realidad era un dos objetivos non pensados, pero sin resultado. Considerábamos na asociación que, ademais de sinalar para que no futuro as novas xeracións e a ciudadanía falase deso, era super necesario que esas persoas víctimas da barbarie franquistas foran de alguna maneira homenaxeadas, e o noso homenaxe era estar con elas. Cando morreu o noso presidente de honra, que a honra era estar con el, Leopoldo, a súa filla no enterro, nos dixo que o millor, que nos agradecía moitísimo que lle devolvéramos a ilusión ao seu pai nos últimos anos de vida. E ese, para min, é un agradecemento á asociación, a nós, e o traballo que fixemos, traballo que de alguna maneira para nós o objetivo era que se coñecera, e eu creo que non se... a sociedade como non recolle ese material, esa grandeza, esa situación para poñela en valor. E sentimos enormemente que os fillos e compañeros que estiveron con nós nese traballo, nesa loita, nese recoñecemento, xa non estén. Porque isto, despois do franquismo, toda a duración do franquismo e despois, se fixo demasiado tarde. Lamentamos profundamente que a xente que sufriu víctimas directas, e todos nós víctimas tamén, non tuveramos recoñecido, valorado e posto en valor todo o esforzo, toda a lealtad, toda
toda a honradez da xente que loitou, que viviu por unha vida legal, ordenada, pacífica, democrática, en libertad, cos valores republicanos, e que nesta cidade chea de tantas mulleres e homes que fixeron eso como en tantos outros lugares, pase o tempo e ainda non se lle dé o recoñecemento ni se poña en valor todo eso que nos legaron para que nos podamos vivir de alguna maneira mellor. Vamos a ver agora 4 dos 15 reportaxes que gravamos. Veredes que son reportaxes feitos moi sinceros, moi crudos, no que o protagonismo son eles os que falan, a memoria falante, a memoria viva, non un montaxe artificioso, sino sinceramente a cámara, eles e elas falando. Quizás botamos de menos máis fillos de asesinados, pero claro, isto non chega tarde ese documental, pero a mellor 20 anos antes, pois aparte de Telmo e alguna persona máis, pois teníamos nos sitios máis fillos, digo fillos, hai algún neto, pero fillos e fillas o viviron máis directamente o sufrimento de quedarse sin pai ou sin nai, non? Os netos xa pois o contan pero xa oídas, non? Pero bueno, non chega tarde, porque deixa un documento audiovisual que fornece o que se había acumulado en escrita, non? Porque é moito máis doado de ver, asimilar, máis amable. Son 15 microreportaxes de poca duración nos que se visibiliza o traballo feito de documentación de todos estos, porque ao final é un cartografiado de Vigo, da represión, porque cada un é un sitio distinto, non? Entón, cartografía moi ben a represión que hubo en Vigo, non? A carpeta, dentro contén un pen con 110 minutos de grabacións, de reportaxes, non está a venda. Se fixeron máis que nada para repartir entre colexios, bibliotecas, asociacións, o tecido asociativo de Vigo, pero se estades interesados en ver todos os reportaxes, mañana no, pero en breve, cuestión en cuanto salgan e están repartidos, os subiremos a unha web que se chamará Falando de Memoria, xa que logo googlear a mellor a final desta semana, e aí podedes ver todos os reportajes, é unha web especial solo para alosar estos reportajes que se podan ver, porque non van a estar a venta ni se van a repartir polo público. Si é certo que, si sodes da unha asociación, pues se os vai entregar unha, non? E a mellor pues podedes mirarlo aí, non? Pois eu creo que sin máis podemos pasar a ver os 4 documentais e despois abriremos un turno, os documentais non duran moito, un turno para de coloquio, charla, debate, o que nos vaya ben a todos. Sí. Simplemente engadir ao que acaba de decir Cristóbal, os documentais que imos a ver aquí son 4, creo que moi pertinentes. O primeiro vai a ser sobre a Porta do Sol, porque foi onde empezou todo. O segundo vai a ser sobre este espacio no que estamos. O terceiro é sobre a Illa da Memoria, sobre as rúas dedicadas, en este caso a Mercedes Núñez Targa, que foi unha heroína da resistencia, primeiro da loita contra a dictadura, contra a sublevación, despois unha heroína da loita da resistencia francesa, elemento esencial nos suizos contra os criminais nazis, condecorada polo goberno francés, esquecida por completo aquí entre nós, non? E o último documental é sobre a Illa da Memoria, sobre San Simón. Se queredes, vos cito agora o resto dos documentais. Un é sobre a volta da Figueiriña, outro sobre o Eva, outro sobre o cementerio de Lavadores, outro sobre os asesinatos producidos no Castro, outro sobre na praia das Fontes, en Alcabre, outro sobre a Cruz do Castro, que ainda está aí para a vergoña colectiva, non colectiva, non sinto ninguna vergoña, a vergoña teñen que sentirla outros. Outro documental está feito no Calvario, que foi onde hubo ricadas para loitar contra o golpe de Estado. Outro documental en Pereiró, no cementerio civil. Outro na Porta do Sol, obviamente, que vamos verlo aquí. Outro que
que chamamos República Violeta, dedicado á rúa a Mercedes Núñez, outro sobre o frontón, que se viu de Carea na rúa de María Verdiales, depois foi o famoso Cine Niza, outro sobre, como dixen, sobre este espacio, o Llaína de San Simón, e despois unha conversa entre Laura e Telmo falando de memoria.